Muy buenas noches, bienvenidos al Espacio Abierto. Hoy vamos a analizar la actualidad ferrolana y lo vamos a hacer con el portavoz de Ferrol en Común, Jorge Suárez. Muy buenas noches, gracias por venir. Muy buenas noches, gracias por convidarme. Tenemos muchos temas de los que analizar. Comenzamos con esa Xunta de Gobierno local celebrada esta misma mañana en la que se dieron a conocer diversos temas, a diferencia de otras semanas. Esta vez ha sido un martes y no un lunes. Entre pues esos anuncios que se hacía, uno de los principales es ese proyecto de abrir Ferrol al mar, que vemos que cada semana se va viendo algún avance. En esta ocasión se aprobaba el expediente para llevar a cabo las obras en el entorno del Arsenal, Ferrol Vello y también la parte de la Magdalena. ¿Cómo están viendo este proyecto? ¿Cómo están viendo cómo se está gestionando y qué es lo que va a suponer? Bueno, en primer lugar, para los grupos de oposición, que representamos el número importante de ferroláns e ferrolás, resulta indignante que todos estes asuntos coñezamos pola prensa, que non haxa ningún tipo de debate democrático, nin nas sesións plenarias, nin nas comisións de goberno, e que non nos dea traslado do que quere facer este goberno. En segundo lugar, bueno, ten un aparato de propaganda impresionante, vemos como o mesmo expediente se aproba unha e outra vez, e se anuncia unha e outra vez, pero obra real aínda non vimos ninguna. O coñecemos un proxecto a través de diferentes infografías que, dende logo, unha aspiración da cidade é derrubar esa muralla. Nos creemos que a zona desenvolta na autoridade portuaria é un cambio moi positivo para a cidade, temos que felicitarnos por iso. Creo que é unha consecución non dun goberno en concreto, sino unha concatenación de diferentes esforzos, pero sí que creemos que a fin de contas é algo insuficiente. Sustituir unha muralla por unha verxa creemos que non é acaído, que deberán dar paso aberto á cidadanía. Non existen a día de hoxe motivos de seguridade tan profundos como para impedir o paso aberto a toda a cidadanía, pero, dende logo, todo o que supoña mellorar no noso entorno urbano, mellorar o carril bici, mellorar pasos peonís, para nós sempre é positivo. Evidentemente, non compartimos o modelo de financiación, porque o Concello ten que asumir un custo importantísimo de millóns de euros que vai deixar de gastar en outros gastos máis sociais, máis dedicados á veciñanza, e deberá ser o Ministerio de Defensa, que é o propietario desa muralla, o que asuma o custo. Pero, bueno, creo que, en definitiva, a fachada marítima vai cambiar, non do modo que nos gusta, pero sí que temos que decir que é algo positivo, non como non. También, por otro lado, con ese cambio en el barrio de Ferrol Vello, hoy se aprobaba 3 parcelas para la construcción de una equipación educativa, un aparcamiento y dotación de zonas verdes. Ferrol Vello tamén requiere de esta rehabilitación. Sí, dende logo, nos sempre apostamos por Ferrol Vello como agora a entrada natural da cidade, como o noso conxunto histórico que nunca foi apreciado debidamente, por eso dende o EDUS e dende o noso mandato impulsamos as reformas e rehabilitación das rúas San Francisco Espartero, que se desenvolveron no seguinte mandato, e creemos que o centro educativo, o consultorio médico, agora teñen un caixeiro bancario, creo que esos equipamentos básicos deberán estar ben adecuados á súa veciñanza e atraer a xente moza aquí a este barrio de Ferrol Vello. Creo que ese centro educativo tiña esa IVA dende hai moitísimos anos, resulta indignante que cativos de 12, 13 anos teñan que coller un autobús para facer educación física en Fimo, todos os días que teñen ximnasia. Eso é algo que é inconcebible e surrealista. Por lo tanto, creemos que é un paso, un avance, pero que deberá concretarse o antes posible. Hablamos también en este caso de los centros educativos, ya que habla de este. En este caso nos vamos hasta el CEIP Cruzeiro de Canido, que se unían a esa concentración que hacían las familias en las que se pedía la reapertura de una segunda línea de educación infantil. Sí, bueno, creo que a educación pública na nosa cidade, sobre todo no tramo de infantil e primaria, está vivindo unha situación de desmantelamento encuberto. Creo que se dá a coñecer todos os meses no Consello Escolar Municipal, na Comisión de Educación tamén. Creemos que o comedor escolar está sendo tamén vítima dun deterioro progresivo da alimentación dos nenos e nenas. As actividades extraescolares tampouco son cuidadas debidamente, e o que se está a facer é potenciar, que se internaba en contra dela, pero a escola concertada, pero vemos como centros de calidade, de moitísima calidade polos seus profesionais e polas súas instalacións, como é San Xoán, como é o Canido, como é Ponzos, como é Recimil e outros, pois non teñen a debida atención e son moi rápidos na Xunta de Galicia para suprimir liñas educativas, pero cando hai un incremento de demanda, pois non queren aumentar esas liñas e volver a darlle esplendor aos centros que teñen, como digo, os mellores profesionais, as mellores instalacións, e que deben ser cuidados con toda a atención posible, porque a educación pública é a mellor educación posible para a nosa sociedade.
Y volvemos a esos temas tratados en esa Xunta de Gobierno local celebrada esta mañana. En esta ocasión me centro en el Teatro Jofre, en el que se anunciaba que se contará con nuevo equipamiento digital para la mejora del sonido y la imagen en los espectáculos. Sí, bueno, creo que é algo que se iniciara 2 mandatos atrás. Resulta paradóxico que a instalación destas melloras se intentara a través do concelleiro Antonio Golpe no mandato do PSOE con unha modificación de crédito que o Partido Popular votase en contra. Creo que bueno, demostra un pouco como utilizan o partido cando están gobernando e cando non, pero bueno, creo que é importante cuidar os nosos espazos culturais, pero igual de importante que cuidalos é darles contido. Creo que a programación cultural a día de hoxe é moi feble na nosa cidade, comparado con tempos pasados, bueno, como facía o noso concelleiro Suso Basterrechea, que tiene unha programación diversa e continua, pois creo que agora mesmo somos un apéndice do Concello de Narón a nivel cultural, non existen programacións de calidade, creo que os axentes culturais, sobre todo a industria local, merecen moitísima máis atención. Ayer se presentaba el gemelo digital justo del Teatro Jofre, ya estaba del Castillo San Felipe dentro de ese programa de Ferrol no Mapa. ¿Qué le parece? Bueno, creo que todo o que sexa potenciar as visitas á nosa cidade é positivo. Creo que estamos vivindo un momento de auxe importante no turismo, evidentemente non é o piar fundamental da nosa economía, pero temos que coidalo. Por desgraza, as condicións climatolóxicas non nos están a acompañar nos períodos estivais e na Semana Santa. Independientemente de eso, viene mucha gente, sí, eso creo es que de admirar. Ferrol sí que é certo que está vivindo un momento doce, a nivel laboral tamén, grazas ás fragatas no estaleiro, tamén estamos vivindo un momento de auxe, e creo que sería o momento tamén para avanzar en democracia, que é o que vimos reclamando. Eu aproveito para falar do meu libro, e creo que xa que avanzamos a nivel turístico, a nivel social, a nivel económico, pois creo que deberíamos ser un exemplo de transparencia nas institucións, que é algo que nos está a dar, e por desgraza se está a utilizar pois, de forma partidista, como digo, o Concello. Hablamos de desavenencias, de falta de esa de información, pero vamos a hablar de un tema que sí que os ha unido a todos y os habéis puesto unánimemente a pedir una reunión presencial con el Ministerio de Transportes para hablar de esa necesaria modernización del tren. Sí, bueno, creo que a xente está cansada de que a enganen, de que digan que o tren vai chegar, que se está traballando en eso, que hai declaracións de estudos, etc. O que queren ver obra material. A mí o que parece insólito é que un ministro como Óscar Puente, que ademais foi alcalde, como a min, como a Ángel Mato, como José Manuel Rey, que non teña esa sensibilidade para recibirnos, para polo menos escoitar as nosas demandas. Con respecto al transporte ferroviario lo tiene un poco difícil ahora para recibiros porque le caen por todos lados, sí, yo creo. Sí, creo que está buscando está complicada la cosa. En Amazon cable de cobre para repoñer porque a cousa está moi complexa. Que eso, bueno, é un desastre, creo que debe ser a súa principal atención agora, pero sí que é certo que un ministro que digo, que como el xa estivo no noso lugar, foi alcalde, sabe que as demandas veciñais cales son, que deberá recibirnos en persoa, é o mínimo. Porque con respecto a esta cuestión se pidió ya una reunión, pero se dio telemáticamente. Sí, nos empezan telemáticamente a unha reunión cun alto cargo de cuarto nivel, creo que para unha falta de respeto, non para os políticos ferroláns, senón para toda a cidade. Creo que é unha cuestión que está agora mesmo no debate público, que non é unha cuestión únicamente política, senón que é social e que Ferrol merece a mesma atención que calquera outra cidade, e que o último plano das liñas ferroviarias dos previstas, pois Ferrol nin sequera apareza no mapa do Ministerio de Transportes, parecenos indignante. O último escalón que nos queda para conectarnos co resto do país. Algo necesario y esperemos que por un lado o por otro se consiga, pero esto es algo de años y años. Yo no sé lo que sucede, pero estamos abandonados en esa materia. O día da marmota permanente. Creo que estamos vivindo pues, mandato tras mandato. Creo poñer en valor todo o traballo desenvolto tanto por este alcalde como polo anterior, como polo noso mandato, onde sempre o tren estivo no primeiro lugar da xenda política. O que pasa que todos nos unimos aquí, pero cando pasamos Pedrafita do Cebreiro, que é onde se toman as decisións ali en Madrid, pois a unión xa non é tanta. Hai outros intereses, se tira máis por outras cidades con máis poder dentro de Madrid e quedamos relegados a un segundo plano. Creo que, ademais desta forza política, o que compre facer ruido social, que estea sempre na primeira liña da xenda política e mobilizarse se fai falta. De outra cuestión tratada tamén, pero en la anterior Xunta de Gobierno local, a pasada semana se aprobaba un crédito, una operación de crédito de 8,8 millones de euros en 2 entidades bancarias para llevar a cabo algunas de las inversiones contempladas en ese plan que tiene el Gobierno. ¿Qué le parece por la petición de esta operación de crédito? A ver, eu creo que
un concello que non ten a capacidade de obter crédito para facer investimentos que melloren a cidade é totalmente lexítimo. Agora, tamén hai que indicar que cando calquera outro alcalde fixo eso, que sempre se fixo, o Partido Popular é o primeiro en botarse as mans á cabeza e criticarnos, bueno, xogos políticos, non? Es lo que voy a decir, eso es política, yo creo que lo tenéis en el manual de qué hacer cada vez que anuncie una cosa. Eu creo que a política deberá ser outra cosa, pero bueno, non vou eu tampouco a decir que non o fixera, porque tamén o fixen, entón hai que recoñecer os erros propios. Pero sí que é certo que eso ten unha consecuencia. En primeiro lugar, hai un incremento de impostos. Neste mandato subiron os comedores escolares, subiu a taxa da auga, subiu a taxa do lixo, é dicir, para pagar eses créditos hai que recadar máis. E logo, en segundo lugar, pues estes acordos coa Xunta de Galicia, que nunca investiu nada nesta cidade, que ahora de repente que hai unha choiva de millóns como se nos tocase o gordo, pues hai que recordar que por cada euro que vai poñer a Xunta, o Concello ten que poñer outro euro, é unha financiación ao 50%. E que todos estes grandes megaproxectos, como a Cidade do Deporte, como abrir Ferrolomar, están ben, son interesantes, pero eso implica descoidar outros aspectos como os baches, as podas, os cortes, as farolas, bueno, as esas megarrúas. podas y esas cosas, con ese nuevo contrato la situación ha cambiado aquí en la ciudad, Con ¿no? Parques e Sardense eu creo que cambiou totalmente, grazas á presión de todos os grupos, aí non hai mérito de ninguén. Agora temos unha maquinaria decente que está empezando a facer un traballo interesante, pero hai outros moitos aspectos que están descoidados, non só no mantemento, senón tamén no aspecto social. Non vemos neste goberno ninguna intención de facer iniciativas en axudar aos mozos e mozas a obter emprego, en facilitar o acceso a unha vivenda digna, en cuestións que o Concello podría facer, pero que non pode atender porque todos os seus obxectivos están pues, nestes dous grandes proxectos faraónicos que quizáis deixan descoidados outros aspectos máis importantes. En relación a la cuestión que hablaba de ese Consejo de la Xunta, en el que venía hasta aquí el presidente Alfonso Rueda para anunciar pues, determinadas medidas que venían en beneficio de la ciudad, estaba pues, esos casi 15 millones de inversión para la construcción de ese edificio de innovación e investigación, el IE3, en el campus de Ferrol. ¿Qué va a suponer para la ciudad? ¿Es una manera de que venga aquí gente y se quede? Sí, dende logo, ese edificio, bueno, hai que poñer moi en valor o traballo desenvolto polas últimas 3 vicerrectoras, por Araceli Torres, por Chus Movilla e por Ana Ares, 3 mulleres, ademais, que creo que tamén é importante recalcar, que deron lugar a este edificio que agora financia a Xunta. De logo, todo o que sexa unir cidade, universidade, estaleiro, de logo vai desenvolver unhas sinerxias que nos vai facer crecer en poboación, en valor engadido dos nosos produtos e atraer poboación, que creo que nos interesa a todos. Otra de las cuestiones que se daban a conocer, ese tan demandado centro de salud del barrio de San Xoán, ¿tendremos por fin ese centro? Agardemos que sí. Respecto a isto, quero contar unha anécdota, parezco aquí o abuelo Cebolletas, pero no ano 2016 eu reuníme co actual presidente da Xunta, por entón vicepresidente, Alfonso Rueda, precisamente para demandarlle este centro de saúde. Foi en San Caetano, recordo perfectamente, unha conversación amable, pero cun contido bastante duro, é dicir, el dicía e mantiña que o centro de saúde en San Xoán non era necesario, que en todo caso de facerse teria que ser financiado por outras administracións e que o persoal que ia a traballar ali sería a metade do que está no actual Fontera Maristani, é dicir, unhas condicións leoninas para facer un centro de saúde. Agora goberna o partido do seu mesmo signo, todo son facilidades, todo vai ser financiación, vai haber persoal, e creo que eso, do que falábamos antes, do uso partidista da política que non leva ningún sentido nin camiño. Se era necesario agora, era igual necesario no 2016, podría estarse a construído, dando servizo, pero ás veces, pues eso, por intentar gañar rédito por unha pegatina que temos aquí posta a cada un, pues o que perde é a ciudadanía. Eu, dende logo, se construe neste mandato, vou me alegrar moito, creo que San Xoán é un dos barrios máis maltratados da cidade, non ten ningún tipo de equipamento. Bueno, se contempla que ese campo de fútbol ya, ese local social... Sí. Creo que, vamos, eso para mí sería un triunfo para o barrio, creo que con independencia de quen o faga, hai que celebralo, con quen da que o faga o PP, pois creo que é magnífico que ese barrio por fin poda ser parte da cidade, que non teñamos este magdalenacentrismo que parece que todo o Ferrol acaba nos límites da Magdalena. Ahora solo falta conseguir esa inversión para poder rehabilitar también esa plaza Rosalía de Castro tan demandada por su presidente. Sí.
Sí, a ver, non é por tirarme flores, pero vou non facer. Creo que os fondos EDUSI foron 10 millóns de euros conseguidos de financiación europea, que, bueno, foron o principio do cambio que estamos a vivir a día de hoxe. A Praza de Rosalía, pues, tamén foi presentada polo Concello nos fondos europeos e, por desgraza, non sabemos por qué, porque non nos den ninguna explicación, fracasouse estrepitosamente para conseguir esa financiación europea. Agora terán que buscar fondos propios, buscar autocrédito, pero señalaban que van a buscar fondos y si no lo consiguen, pues tendrán que ponerlo. Sí, bueno, pues máis impostos, claro, se non venden a través de fondos, pero bueno, galla que se consiga, porque si a plaza calquera que pase por aí non é digna de ser o centro nuclear do barrio tal como está a día de hoxe. También se firmaba un convenio entre Xunta y Concello para esa regeneración urbana de la ciudad. Sí. Esos cambios en los que también se contemplan todas estas cosas. Vamos a ver un antes y un después en los próximos años. Ya solo podemos hablar también de esa avenida o esa humanización de Aspías, cómo ha quedado esa entrada. Anteriormente hablaba de Ferrolbello, una de las entradas al centro de la ciudad, pero ya otra del otro lado, por otro partido, pues ha hecho un cambio radical de lo que es. Creo que vivimos un momento, como digo, moi positivo para Ferrol, hai que aproveitalo, coller máis impulso se cabe e seguir con esa transformación. De momento, eu non son moi realista respecto a tanto anuncio ata que se vexa concretado en proxectos, en execución, e dende logo, se eso é así, pois será positivo. É moi triste, non, que a Xunta de Galicia únicamente desembarque en Ferrol cando goberna o PP, teño que recalcalo e insistir, ainda que pareza pesado, pero todas esas solicitudes de obras e actuacións xa se fixeron no pasado. Creo que a política deberá ser de outra maneira e buscar o progreso e non buscar o interese persoal. También, por otro lado, me gustaría preguntarle por ese contrato de recogida de residuos y limpieza viaria de los que denunciaban falta de transparencia. Sí, bueno, este contrato creo que foi no ano 12 cando rematou a súa vixencia. Levamos xa 13 anos sen contrato, responsabilidade de todos, a miña incluída. Creo que é un servizo que, dende logo, sí que se nota moitísimo que non está actualizado polo estado dos contedores, polo estado dos camións, pese ao esforzo titánico dos traballadores que forman parte do servizo, non está cumprindo a día de hoxe tampouco co requerimentos medioambientais que hai. Nos pedimos información de como se quera cometer este prego, que vai ser do contedor marrón, se vai apostar pola compostaxe ou non, se vai haber camións de carga lateral, e o silencio é a única resposta. Creemos que é necesario ter esa información non para facer unha fiscalización, senón para aportar no que nos, na nosa coñecemento, podamos aportar e a través das entidades veciñais que están xa traballando nesa compostaxe, pues tratar de mellorar ese prego. Donde han podido aportar, han presentado alegaciones, es en el Plan de Movilidad Urbana Sostenible del Ayuntamiento. ¿Qué es lo que piden? Bueno, creo que... En manera resumida, porque creo que son unas cuantas. Sí, a verdade é que, bueno, eso, para que a xente pues, saiba un plan que en teoría debería promover unha mobilidade sostible, máis acorde co medio ambiente, con máis espazo para os peóns, e o que traen redactado é o que non vai haber ninguna penalización, que o vehículo vai poder entrar por calquera rúa de Ferrol, e que eso é o que pide a xente. Creo que non houve un debate real sobre o que pide a xente ou non, que estamos indo a contracorriente de todas as cidades galegas do Estado, e creo que deberamos ser un pouco máis conscientes de que pues, o futuro e o progreso das cidades do tamaño de Ferrol pasa por espazos para a xente, non para os vehículos privados. Y vamos a hablar también de deportes, porque conocíamos que finalmente entre la ciudad deportiva del Racing de Ferrol iba a estar en Narón, se creían entre esas lindes entre Narón y Valdoviño, pero finalmente se consiguió que se estableciera aquí en Ferrol, como tenía que ser. Sí, a ver, bueno, creo que esas guerras de localismos non teñen moito sentido, somos... eu digo somos porque eu son un racinguista de corazón, somos unha entidade que supera os límites da cidade. Bueno, finalmente a cidade deportiva vai ser unha realidade. Eu, na verdade, a nivel persoal, estou bastante fastidiado polo descenso do Racing de Ferrol. Pensé que iba a decir por tener aí la ciudad deportiva. A mí sei que costou moitísimo subir ao fútbol profesional. Sí. Bueno, o día que subimos choramos todos e agora estamos chorando porque volvemos a pasar por un calvario que ninguén quería. Creo que a xestión deportiva non foi a mellor.
ahora parece que as condicións coa iluminación, coa cidade deportiva poden ser mellores, e mentres tanto, pois non volvamos, temos tamén o Baxi, o Parrulo, que están facendo un gran traballo. El Baxi especialmente, con Sí. esos éxitos conseguidos, bueno, todos. Sí, sobre todo creo que o Racing debería tomar exemplo do traballo que se está a facer por clubs moito máis humildes coa base. Creo que é fundamental para un equipo do deporte que sexa ter unha boa base que pois, te conecte coa cidade. Se non temos unha base sólida, firme e amplia, podemos perder esa conexión coa cidade e xerar certo rexeitamento. Y por fin parece que se han visto ya, han comenzado esas obras de iluminación de la Malata, que Sí. tantos quebraderos de cabeza creo que ha llevado para todos. Bueno, creo que eran importantes. O estadio de fútbol, todos añoramos ese Manuel Rivera que estaba no centro da cidade, e agora que ir a Malata, nunha zona onde non hai, pois, como noutras localidades, pois, ao redor do campo, tanta vida. Creo que a iluminación é un primeiro paso, ten que chegar a cuberta, ten que chegar unha remodelación tamén do espazo deportivo do gimnasio, e o Gallá que pois, nun futuro cercano teñamos unha instalación moderna, acorde á masa social que somos, racinguistas leais, e que queremos vivir o racinguismo como parte da cidade e non como un conglomerado extraño. Y para finalizar esta entrevista ya, y hablando de una parte más lúdica, este pasado fin de semana se celebraba esa 5ª edición del Ferrol Ilustrado. Estuvo allí, participó. ¿Qué le parece esta iniciativa? Bueno, todo o que sexa traer xente de turismo pareceme ben. Eu teño unha imaxe da ilustración diferente. A nivel popular, desde logo, as clases populares o pasaron moi mal na ilustración, houve moitísima represión, é certo que era outro século, pero bueno, eu a nivel persoal tampouco son moito de disfrazarme, son bastante tímido e, por lo tanto, non disfrutei desa feria, non? Bueno, pero es una manera, la idea es de pues, potenciar que también había esa opción de que la gente pudiera firmar ese apoyo a Ferrol, a Patrimonio Mundial. Sí, desde logo todo o que sexa apoiar esa candidatura está ben, xa digo que é un tempo histórico de dubidosa legitimidade, pero que todas as iniciativas actuais que vayan nesa liña, benvidas. Jorge Suárez, gracias como siempre por venir esta noche. Muchísimas gracias. Y gracias también a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Antes de finalizar, recordarles que pueden seguirnos a través de nuestra página web, en las redes sociales, en nuestro canal a la carta de YouTube o en la Radio Metro FM, en la 90.6. Que pasen una feliz noche.